Moi boas, creo que debo empezar o vídeo explicando o que é un apuz acta, e pronuncio así despaciño porque probade pronuncialo rápido e veredes como sodes incapaces de dicilo ben. E que é un apuz acta? Pois non é máis que un poder que se lle dá a un abogado ou a un procurador para que actúe nun xulgado no teu nome. Así que, se como a min vos chega un emprazamento e queredes persoarvos pero facelo a través dun abogado ou procurador, o que precisades é darlle un poder, un apuz acta. Así que, adiante co vídeo e espero que vos sexa de utilidade. É probable que en algún momento da vosa vida recibades un emprazamento como a este que estades agora mesmo vendo nas vosas pantallas. No meu caso, emprázaseme a que compareza e me persoe nun procedemento abreviado con referencia 1720/2023 que se vai desenvolver no xulgado do contencioso número 1 de Lugo. Neste momento, deberedes decidir se vos persoades vos ou se pola contra lle dades poder a unha abogada ou procuradora para que o faga no voso nome. No meu caso, o que vou facer é darlle ese poder para preitos, ou apuz acta, a unha abogada. E para facelo, teño tres opcións: ir a un notario, ir a un xulgado ou facelo a través da sede electrónica xudicial, que é o que vou facer eu neste vídeo. Para solicitar o apuz acta precisaremos unha serie de datos que aparecen no documento que vos ensinei anteriormente e que de novo estades vendo nas vosas pantallas. E tamén imos necesitar o número de colexiado do abogado ou procurador e o colexio ao que pertence. Estes últimos datos debedes solicitarlos á abogada ou procuradora a que lles outorgar o poder. Unha vez que teñades eses datos, só queda presentalo a apuz acta na sede electrónica xudicial, que vai ser o que ides ver a continuación. No buscador de Google introducides sede xudicial electrónica e accededes á primeira ligazón que vos aparece. Unha vez dentro da sede xudicial electrónica, accedemos a apoderamento apuz acta. Agora facemos clic nesta ligazón e xa estamos dentro do servizo de apoderamentos apuz acta. Agora debemos identificarnos pulsando aquí e escollendo un destes métodos de identificación. No meu caso, vou escoller o certificado electrónico. Agora pulsamos aquí onde di Novo e seleccionamos en calidade de poderdante e seguinte. Aquí debemos completar os nosos datos persoais e de enderezo que estean baleiros. E unha vez cubertos, debemos completar os datos da persoa apoderada, que no meu caso, como xa dixen, vai ser unha abogada, da que deberemos saber o número de colexiada e o colexio ao que pertence. Estes datos debe facilitárvolos, lembrade, a persoa que desexades outorgarlle o poder. Unha vez introducidos os datos, pulsades en engadir apoderado e en seguinte. En tipo de apoderamento escollemos para un procedemento e a continuación indicamos os datos deste procedemento que, como xa vos comentei, podedes obter do documento no que se vos empraza a comparecer. As facultades deixámolas como están e pulsamos en seguinte. A data de vixencia tamén a deixamos como está e de novo pulsamos en seguinte. Agora facemos clic en confirmar e aceptamos estes avisos e asinamos digitalmente a solicitude. Este paso da asinatura pode ser distinto en función do método de identificación, pero o que é común é esta ventá de confirmación de que o apoderamento foi dado de alta correctamente. Podedes descargar o voso apuz acta pulsando aquí. Xa me despido e espero que non teñades que recorrer habitualmente a unha apuz acta, pero, se fose así, aquí vos queda este vídeo para poder solicitalo telemáticamente. Un saúdo e, como digo sempre, vémonos no próximo vídeo.